E falando do Concello da Estrada, o vindeiro luns en Comisión de Goberno aprobarase a solicitude e a proposta da primeira teniente alcaldesa estradense Raquel López Doce sobre o premio de fotografía Rapa das Vestas de Sabucedo. A Xunta de Goberno Local do Concello Estradense aprobará o vindeiro luns a proposta da primeira teniente de alcalde concelleira de Medio Rural e Turismo das bases da terceira edición do concurso internacional de fotografía Rapa das Vestas. O concurso de fotografía para profesionais mantén un único premio dotado con 6.000 euros que o xurado de composición íntegramente profesional otorgará a unha serie de 6 fotografías obtidas durante a Rapa das Vestas de Sabucedo que este ano celebrarase do 2 ao 5 de xuño. Raquel López ten previsto realizar unha presentación máis pormenorizada das bases a vindeira semana despois da súa aprobación, na que dará conta de pequenas modificacións introducidas por suxestión do xurado. A Concellería de Medio Rural e Turismo valora moi positivamente os resultados deste concurso creado no ano 2008, tanto no referido á promoción da Rapa das Vestas como do propio Concello da Estrada, e que conta cunha nómina de colaboradores de primeirísimo nivel, entre eles Tino Martínez, Tono Arias, Paco Salinas, Manuel Rivas, Bari Caramés, Xulio Correa, Anxo Cavada e Xavier Alcalá, que sen dúbida contribúen a consolidar a convocatoria.